A un reporteiro da Belle Époque dos anos 20, non sei se Totalmente, que o estaba ali. micrófono era algo moderno. Sí, a ver se reclama xa a Leonardo DiCaprio allá, porque que non se viu, sí, que non chegou. Onde chegou o baile? La Mela e a Ribeira, onde están a celebrar o Baila con Nós, ese taller gratuito para que a xente, pois, perda a vergonza a lanzarse a bailar como fixo antes a nosa querida Nerea, que perdeu a vergonza. Ela ia sin vergoña da casa. Totalmente, pero perdeu aínda máis a vergonza e botou un baile que iso foi espectacular, Nerea. Está sofocada. Botei bailes, pero o estado físico, queridos compañeiros, non é o que tiña cando tiña 20 anos. Eu estou moi cansada entre tantos pasos, que si merengue, que si bachata, que si swing. Eu non dou feito, tengo a cabeza feita un lío monumental, pero claro, é que empezan a sonar estas cancións. É unha, vense arriba, sabes? Porque ahora que xa sei os pasos, xa podo recrearme cos coreografías. Mirade, que hubiera sido si antes te hubiera conocido. Sabedes o que estamos facendo agora mesmo? Chámase baile social, baile en parellas. Ya sei que vos gusta. E imos preguntarlle a Fran en que consiste esta modalidade. Fran, contame en que consiste isto do baile social. Pois o baile social é unha proposta que inauguramos nós para mesturar ou reunir todos aqueles bailes que levamos xa tantos anos practicando, casi 40 anos que estamos xa no mercado. Estamos facendo dende swing, tango, bachata, salsa, kizomba, e agora xa che digo, estamos na modalidade en parella, é moi difícil encontrar, bailar un poquinho de todo. A verdade é que nós insistimos en que a xente debe facer un poquinho de todo para recoñecer os ritmos e bailar en parella. E a xente ten algunha coreografía favorita, algún estilo de música que lle guste máis, ou que lle guste máis complicada? As modas eu creo que as pon a música, entón hoxe en día obviamente está a bachata, moi de subidón, o swing, por outra banda, hai pequenas colonias de xente que baila, xa, pois, comunidades que bailan, pois, o mellor solo swing, solo bachata. Creo que a única comunidade que baila de todo, dende sempre, desde que empezou o baile de salón en Galicia, é Taller Alecrín. Cantos alumnos e alumnas tes? 150 neste momento. Madre mía, menudo profesor, eu vou me meter no medio de unha parella, que vos parece? Porque esta canción gustame moito, como xa vos dixen, acompañadme por aquí. Mira, perdón, podo me meterme na parella? Podo meterme na parella, así? No, con ela. A ver, a ver, aí está. Conteme un pouquiño mentres bailamos, por que che gusta tanto isto do baile en parella? Pois, encántame, porque é unha actividade que podemos facer en común, pasámolo genial, montamos un grupo de amigos fantásticos. É bo para a saúde, é bo para a saúde, é boa para a mente, é bo para a memoria. Apunto todos estes consellos e vou preguntarlle unha parella máis, vinde por aquí, porque vos sodes parella na vida real. Sí. E quen manda nas coreografías? Alguén mente? Mandas ti? Teño que mandar eu, pero... Algún baile favorito? E cambiades de parella algunha vez? Sodes fiéis a vosa parella, así de a gusto. Bueno, pois, eu quedo aquí bailando un ratiño máis, compañeros, con esta canción Estarías bailando, está conmigo. No como amigos, bichedes que nivel, ahora xa. O mellor non me des o próximo fin de semana, porque acabo bailando en algún... Dalle, Nerea, dalle! É que Erea non é consciente da